Ola, damosche a benvida ao Museo da Paz de Guernica. Este edificio, que acolle desde 1998 o Museo da Paz de Guernica, construíuse entre 1941 e 1944 e formou parte da reconstrución da cidade despois do bombardeo. Os xulgados, correos e telégrafos instaláronse aquí até a década dos anos 90, cando o Concello de Guernica remodelouno para acoller este museo co obxectivo de dar a coñecer o que aconteceu no bombardeo de Guernica e na Guerra Civil. Dende o ano 2002, pertence á Fundación Museo da Paz de Guernica e ten tres patróns principais: o Concello de Guernica Lumo, o Goberno Vasco e a Deputación Foral de Vizcaya. Adiante, acompáñame pola historia e a memoria de Guernica e polo seu anhelo de traballar en prol da paz e dos dereitos humanos. Este percorrido pretende darche as pinceladas principais da nosa exposición. Despois, se o desexas, podes adquirir os textos na tenda. A exposición permanente que vas visitar agora, en 2 andares, quere propoñerche unha reflexión sobre 4 preguntas. Que é a paz? Que pasou en Guernica en 1937 nun momento de ausencia de paz? Como foi o bombardeo? Relato contado polas persoas que o viviron e sufriron. Que acontece hoxe no mundo coa paz e os dereitos humanos? Comezamos a visita á exposición permanente e para iso imos atravesar un corredor de paredes brancas con referencias á frase de Gandhi: "Non hai camiños para a paz é o camiño". Este percorrido, que faremos en zig-zag, comeza falando de diferentes ideas e conceptos relacionados coa cultura da paz. A nosa esquerda temos a primeira idea que fai referencia á paz acordada, tamén denominada Pax Romana, unha idea que se basea nos tratados ou acordos de paz. Este primeiro concepto asume que as únicas persoas responsables da paz son aquelas que asinan os tratados e tamén que a partir de esa asinatura xa non existe unha situación de guerra nin de conflito violento. Porén, sabemos que isto non adoita ser certo, xa que para acadar unha paz verdadeira debese involucrar toda a sociedade con responsabilidade, día a día, aos poucos, máis aló de calquera tratado. Tras esta primeira idea de paz, á dereita do corredor temos a segunda idea, a paz interior, que a miúdo se ten relacionado coas diferentes relixións, a meditación e o retiro espiritual. Con todo, verdadeiramente, é un concepto aplicable a calquera momento no que nos sintamos en paz con nos mesmos. Se avanzamos polo corredor, imos atopar, á esquerda, o concepto ou a idea do ecopacifismo, é dicir, a vinculación estreita que ten o mantemento da paz co uso que lles damos aos recursos do planeta. Esta recorrente falta de respecto cara aos recursos naturais do planeta fai que xurdan numerosos conflitos violentos relacionados, por exemplo, co uso da auga ou coa extracción de minerais. Seguindo para adiante, á dereita, temos a idea da paz de cada día, un concepto moi sinxelo e que nos atangue a todas as persoas. O ser humano, ademais de amor e outras necesidades materiais e inmateriais, ten unha serie de necesidades básicas que precisa satisfacer. Estamos a falar de conceptos como a vivenda, a alimentación, a vestimenta, o traballo, a sanidade ou a educación, entre outros. Cando un grupo humano vive sen poder acceder a este conxunto de necesidades básicas, non hai xustiza e os conflitos violentos non deixan de medrar. Polo tanto, hai unha ausencia desa paz de cada día. Para rematar este percorrido, compre lembrar a responsabilidade que ten cada persoa no desenvolvemento e mantemento da paz, no eido local e global, persoal e social. Por isto hai fotografías de persoas moi coñecidas como Gandhi ou Martin Luther King, pero tamén de persoas anónimas, como un estudante fronte aos tanques en Tiananmen, así como fotografías de movementos sociais de protesta contra as guerras en diferentes momentos da historia. Seguro que te decataches que neste recorrido hai varias vitrinas con diferentes obxetos relacionados con iniciativas en prol da paz, como o Premio UNESCO Cidade da Paz, o Premio ICIP ou a Marcha pola Paz, nas que participaron o Museo e Guernica.
Agardamos que agora teñas máis presentes todas as ideas e os conceptos que teñen que ver coa paz e como nos atanguen a todas as persoas de distintos xeitos e en distintos lugares do mundo. Sigamos avanzando para entrar na seguinte sala azul, chamada A Paz no século XXI, na que podes ver grandes imaxes que nos trasladan a momentos de paz. No centro da sala tes un banco de ferramentas simbólicas que che vai axudar a entender mellor cales son as ferramentas que calquera mediador ten á súa disposición para afrontar conflitos de distinta índole. Detente e mira as fotografías, porque agora imos a afondar en dous conceptos importantes. O primeiro é a palabra conflito. Que me podes dicir desta palabra? Adoitamos pensar que este concepto sempre ten unha connotación negativa, pero o certo é que non é así. O conflito é unha oportunidade de cambio, de avance, que pode resolverse tanto dun xeito positivo como negativo. O segundo concepto é o de violencia. Aquí, segundo as investigacións do teórico da paz Johann Galtung, podemos dicir que existen tres tipos de violencia: directa, cultural e estrutural. Se fixésemos un símil cun iceberg, a violencia directa sería a punta do iceberg, a parte máis visible: mortes, feridos, destrución material. Porén, hai outros dous tipos de violencia moito maiores na base do iceberg, que son a miúdo invisibles. Referímonos ás violencias culturais, o machismo, o racismo, a imposibilidade de desenvolver plenamente unha cultura, unha lingua, e as violencias estruturais, exercidas polas estruturas de poder e que teñen como unha das evidencias máis claras as grandes desigualdades no mundo. Non haberá unha paz verdadeira sen erradicar estes tipos de violencia. Até agora tentamos explicar algunhas das ideas básicas: paz, conflito, violencia, nesta primeira pregunta do museo que procuraba a reflexión sobre que é a paz. Continúa para acompañarme pola parte máis histórica e comezar a reflexionar na segunda pregunta: que aconteceu en Guernica en 1937 nun momento de ausencia de paz durante a Guerra Civil? Convidámoste a facer unha viaxe no tempo entrando na casa de Begoña. Se a porta azul está aberta, pasa. Se non, agarda. Esta muller de Guernica vai nos contar como era a súa vida antes do bombardeo. Queres escoitar o seu relato? Cos botóns do panel situado á esquerda podes elixir o idioma no que queres escoitar a historia. Durante uns segundos poderás vivir aquí o terrible que resulta sufrir un bombardeo. Concéntrate e garda silencio até o final do audiovisual. Salas históricas. Como te sentiches na casa de Begoña? Poideches escoitar a Begoña contándonos como a poboación de Guernica tentaba normalizar o feito de atoparse nunha situación de guerra, algo polo que, por desgraza, están a pasar infinidade de persoas no mundo nestes mesmos momentos. Comeza o percorrido polas salas históricas do museo, pero antes, detente e visualiza esta sala máis escura, chea de paneis explicativos en vidro. Este chan cheo de entullo quere simbolizar unha cidade fráxil e destruída, como foi Guernica a noite do 26 de abril de 1937. Imaxina o que ten que ser atoparse diante dunha cidade así tras un devastador bombardeo. De seguido, imos tratar de ofrecerche pinceladas históricas para que entendas cal foi o contexto antes e durante a Guerra Civil, como chegamos a esa situación e cales foron as consecuencias do bombardeo en Guernica. Na primeira parte desta sala, podes ver fotografías e textos que nos contan cal foi a orixe e desenvolvemento da vila de Guernica. A relevancia histórica deste lugar non xorde a partir do rol que desempeñou durante a guerra, senón que se retrotrae até a consolidación da árbore de Guernica e a Casa de Xuntas como elementos que definen a identidade vasca. Avanza un pouco máis para coñecer como foron os anos previos á guerra. O 14 de abril de 1931 proclámase a Segunda República Española nunha cidade que está moi preto de aquí, Eibar. Este período, de 1931 a 1936, foi convulso e difícil na historia de España, mais, á vez,
moi esperanzador para distintos sectores da poboación. Entre os diferentes conflitos que se veron neste período estaban as reformas sociais, impulsadas polos partidos políticos progresistas coa intención de facer unha serie de cambios nas estruturas da sociedade que non gustaban nada entre os partidos políticos conservadores. De que reformas estamos a falar? Por exemplo, da reforma agraria, das reformas sociais, moi vencelladas algunhas delas ao papel e rol das mulleres, ou das reformas educativas, que procuraban un sistema público universal, laico e mixto que diminuíse o analfabetismo. Non imos deternos noutras moitas reformas que se realizaron ou se tentaron levar a cabo, pero sí compre mencionar a importancia da constitución dos estatutos de autonomía nese mesmo momento histórico. O País Vasco e Cataluña aprobaron os seus estatutos durante este período, e outras rexións de España estaban a debatelos para poder gobernarse dun xeito máis autónomo. En febreiro de 1936 organizáronse eleccións xerais e nelas impúxose o Fronte Popular, a coalición de partidos de esquerdas que agrupaba republicanos, socialistas, comunistas e anarquistas e que despois incluiría tamén nacionalistas vascos e cataláns. A Fronte Popular estaba convencida da necesidade de afondar nestas reformas sociais. Neste clima, deuse o golpe de Estado o 18 de xullo de 1936, apoiado polos partidos de dereitas, unha parte do exército e unha grande parte da Igrexa. Sanjurjo, Mola, Franco e outros xenerais subleváronse militarmente contra o goberno democrático gañador nas urnas. Foi así como España quedou dividida en dúas, a España leal ao goberno da República e a España que apoiou os sublevados franquistas ou o autoproclamado Exército Nacional. Nese momento comezou a Guerra Civil, unha guerra localizada en España, mais cun compoñente moi internacional. Uns meses despois de comezar a guerra, en outubro de 1936, aprobouse o Estatuto Vasco de Autonomía e José Antonio Aguirre xurou o seu cargo como primeiro lehendakari, presidente do País Vasco, baixo a árbore de Guernica. Podes ver este momento en varias fotografías do percorrido. O novo goberno vasco, por mor das dificultades derivadas da guerra, acabou funcionando dun xeito moito máis independente do que permitía o Estatuto. Outubro de 1936 tamén foi o momento no que Francisco Franco foi nomeado xeneral en xefe do exército sublevado e, cando rematou a guerra, convertiríase no ditador de España durante 36 anos, ata a súa morte en 1975. En España, a guerra prolongouse 3 anos, dende xullo de 1936 até abril de 1939, mentres que no territorio vasco duraría uns 13 meses, até agosto de 1937. O groso do Eusko Gudarostea ou Exército Nacionalista Vasco rendeuse no Pacto de Santoña, na localidade cántabra do mesmo nome. Tras as primeiras campañas da guerra, centradas no sur de España e na conquista da capital, Madrid, deu comezo na primavera de 1937 a denominada Campaña do Norte. Os ataques aéreos do exército sublevado intensificáronse a partir do bombardeo de Durango, ocorrido o 31 de marzo de 1937, co obxectivo de rematar por completo coa resistencia republicana en todo o Cantábrico. Agora avanza un pouco e observa as imaxes até que atopes as maquetas de varios modelos de avións. Son algúns dos que participaron no bombardeo de Guernica. Avións alemáns e italianos bombardeando unha vila vasca. Non había un tratado de non intervención. Compre facer aquí unha serie de aclaracións, xa que en abril de 1937, momento no que acontece o bombardeo de Guernica, o 89% da aviación ao servizo do exército sublevado era alemá e italiana. Nos 13 meses que durou a guerra no territorio vasco, realizáronse máis de 1.200 bombardeos sobre numerosas poboacións, dos que máis de 1.000 foron levados a cabo polo exército sublevado e, en concreto, pola Lexión Cóndor do exército alemán ou pola aviazione legionaria italiana. No caso do ataque a Guernica, combináronse ambas as dúas forzas. O exército republicano, con todo, tivo unha grande desvantaxe. Non puido contar con moitos avións
e cando pediu reforzos aéreos, o Pacto de Non Intervención encargouse de que non chegasen até aquí. Este pacto foi acordado en agosto de 1936 por 27 estados europeos e procuraba evitar a intervención estranxeira na Guerra Civil Española e na internacionalización do conflito nun momento de máxima tensión entre as democracias e as ditaduras de Europa. O pacto converteuse nunha argallada porque Alemaña, Italia e Portugal venderon armas ao exército sublevado mesmo dende antes do inicio da guerra, e a máis, os dous primeiros, Alemaña e Italia, tomaron parte activa na contenda. Máis tarde, en outubro de 1936, tamén a URSS deu en enviar material de guerra ao exército republicano. Tanto para Mussolini como para Hitler, a Guerra Civil Española supuxo un banco de probas das súas armas, terrestres, aéreas e navais, un experimento de guerra que aplicarían de forma intensiva durante a Segunda Guerra Mundial. En 1937, o exército sublevado trataba de avanzar cara a Bilbao, mais tiña grandes dificultades por mor, sobre todo, da orografía tan montañosa que temos en Vizcaya. O cinto de ferro, aínda sen rematar, era un sistema de fortificación formado por túneles, búnkeres e trincheiras que se construíu arredor de Bilbao co obxectivo de defender a cidade dos ataques e pretendía frear o posible ataque das tropas inimigas. O obxectivo dos sublevados era realizar bombardeos intensos que provocasen o medo e a desmoralización da poboación en xeral e do exército vasco en particular para tratar de acelerar desa maneira a rendición de Bilbao. A elección da vila de Guernica como obxectivo do devastador bombardeo tivo diferentes motivos. Era unha poboación sen defensas militares, contaba con varios hospitais e aínda non fora tocada pola guerra, polo que o alcance do ataque sería perfectamente visible. A máis, unha grande parte da poboación atopábase no centro urbano, xa que o día elexido foi un luns de mercado, en concreto o luns 26 de abril de 1937. Mesmo o carácter simbólico da vila no imaxinario e na identidade vasca facía aínda máis axeitada para provocar a desexada desmoralización. O bombardeo de Guernica comezou sobre as 4:15 da tarde e durou até as 8 menos cuarto, máis ou menos unhas 3 horas e media ininterrompidas nas que avións alemáns e italianos aterreceron unha poboación civil indefensa e devastaron a vila. Os avións procedían de 3 aeródromos que se atopaban en Vitoria, Gasteiz, Burgos e Soria. Como podes ver, as distintas bombas que aparecen nas vitrinas causaron unha destrución total. As bombas rompedoras perforaron os tellados dos edificios e fixeron furados andar por andar até que estouparon cando chegaron abaixo. Compre ter en conta que daquela estrutura da meirande parte dos edificios era de madeira. Despois, os milleiros de bombas incendiarias lanzadas entraron polos furados que fixeran as bombas rompedoras e provocaron que todo ardera axiña. Dos 297 edificios que se derrubaron en Guernica, moitos foron destruídos como consecuencia das bombas e outros queimáronse simplemente. Unha vez que os bombardeiros lanzaban o seu cargamento, era a quenda dos cazas que, voando moi baixo, trataban de metrallar a poboación civil que tentaba fuxir espavorecida. Moita xente tratou de fuxir aos arredores da vila, mais, como xa dixemos, tratouse dun bombardeo de terror e a poboación foi un dos obxectivos do ataque. A partir do bombardeo de Durango, o 31 de marzo de 1937, tomouse conciencia da importancia de protexer a poboación civil e, polo tanto, construíronse distintos refuxios antiaéreos, moitos deles aínda sen rematar na data do bombardeo de Guernica. Pero hai que ter en conta que, aínda que na época da guerra Guernica tiña uns 5.600 habitantes, o día do bombardeo concentráronse aquí entre 10.000 e 12.000 persoas. Todos os luns, moita xente da bisbarra viña vender os seus produtos no mercado e tamén moitas persoas viñan mercar e abastecerse de produtos de primeira necesidade.
O día do bombardeo chegaron desde Bilbao 7 trens repletos de xente disposta a mercar en Guernica produtos que escaseaban en Bilbao. Podemos engadir que naquel momento máis de 100.000 refuxiados guipuscoanos atopábanse en Vizcaya e, aínda que a maioría estaban en Bilbao, tamén chegara un grande número a esta zona, xa que a fronte da guerra atopábase a uns 30 kilómetros. No percorrido podes ver diferentes imaxes que amosan a situación de Guernica despois do bombardeo. Máis do 85% da vila foi destruído e algúns edificios moi simbólicos, como a igrexa de San Xoán ou o frontón, non chegaron a ser reconstruídos. Polo contrario, outros lugares significativos, como as fábricas de armas, a igrexa de Santa María, a ponte de Rentería e a árbore de Guernica, quedaron en pé. Continúa até a derradeira sala do percorrido histórico onde podes ver, a man dereita, artigos de periódico da época que publicaron a nova do acontecido en Guernica de xeitos moi diferentes. Unha situación que se asemella bastante ao que segue ocorrendo hoxe en día. A batalla mediática que se dá en calquera conflito coa suficiente repercusión internacional, é dicir, a utilización dos medios de comunicación como se fosen outra fronte máis da guerra. No caso de Guernica, a mesma noite do bombardeo, varios xornalistas internacionais chegaron aquí alertados polo goberno vasco e foron os primeiros en documentar o acontecido mentres tomaban testemuño aos superviventes que fuxían desorientados na procura dos seus seres queridos. Todos eles escribiron as súas crónicas coa nova do bombardeo. O británico George Steer foi o primeiro que publicou a súa crónica en The Times e The New York Times 2 días despois do bombardeo, o 28 de abril de 1937. O exército sublevado, pola contra, negou que o 26 de abril houbese bombardeo ningún, fundamentando a súa versión do acontecido en que a lume de Guernica prenderana os vermellos separatistas vascos e asturianos cando fuxían. A pesar de que a nova estalou a nivel internacional e supuxo unha propaganda moi negativa, a mentira impúxose tras a toma de Guernica e mantívose durante toda a ditadura. O 29 de abril, 3 días despois do bombardeo, o exército sublevado ocupou Guernica. A vila foi tomada polos soldados falanxistas e os requetés, carlistas navarros, apoiados polas tropas italianas, marroquís e alemás. A partir dese momento, pechouse baixo 7 chaves e durante varios días aproveitaron para retirar restos do bombardeo á vez que colocaron bidóns de gasolina en diferentes puntos para reforzar así a versión do incendio de Guernica polas tropas republicanas. Despois desta maquillaxe histórica, permitiron a entrada de xornalistas afíns ao exército sublevado para que corroborasen a súa versión do incendio, tachando de mentideiros a todos os que escribiran sobre o atroz bombardeo. Despois de que as autoridades republicanas e a meirande parte da poboación civil abandonasen Guernica, foi imposible facer ningún tipo de censo nin pescuda. Polo tanto, hoxe en día é moi complicado saber cantas persoas morreron en realidade, cantas persoas quedaron sepultadas para sempre baixo toneladas de entullo, cantos feridos houbo ou cantas familias quedaron sen fogar. O número de vítimas segue sendo un tema bastante polémico e difícil de esclarecer. O goberno vasco elaborou un informe para enviar ao goberno republicano que contaba 1.654 vítimas mortais. Os xornalistas que chegaron a Guernica a mesma noite do bombardeo mencionaron que viran máis de 600 ou máis de 800 mortos, e os testemuños dos superviventes falaban de máis de 1.000. Compre mencionar dous feitos que explican a dificultade para esclarecer o número de vítimas. Por unha banda, nos 4 anos que se prolongou o desentullo da vila, non se notificou que se atopara ningún só cadáver. Respecto aos feridos, foron chegando en tren a Bilbao e a maioría pasou polo hospital de Basurto. Con todo, unha vez que o exército sublevado tomou a capital de Vizcaya, en xuño de 1937, destruíu as fichas do rexistro do hospital da primeira semana tras o bombardeo. Daquela, foi prácticamente imposible saber cantos feridos chegaron a Bilbao despois do bombardeo, quen eran e cantos faleceron.
Non queremos que remates o percorrido por esta sala histórica sen falar brevemente sobre a reconstrución, un tema fundamental despois de calquera conflito armado que implique unha destrución da contorna. Unha vez que o exército sublevado ocupou Guernica, e sobre todo, cando rematou a guerra, a reconstrución do país en xeral e de Guernica en particular ia cobrar unha importancia propagandística capital. Creouse a Dirección Xeral de Rexións Devastadas e Reparacións, un organismo encargado de proxectar, realizar e controlar a reconstrución de todo tipo de infraestructuras que foran destruídas durante a guerra. O novo réxime franquista topouse cun dilema que non semellaba ter solución: querer levantar de novo un país sen contar con recursos económicos nin man de obra para traballar, xa que centos de miles de persoas morreran, estaban feridas, presas ou acabaran exiliadas. O inicio da Segunda Guerra Mundial, en setembro de 1939, aínda complicaría máis a situación, sobre todo no referente á escaseza de materiais. Este dilema resolveuse mediante o padroádego de redención de penas por traballo, que expuxo a seguinte idea: foran os republicanos os que destruíran España, así que ían ser eles tamén os que terían que reconstruíla. Deste xeito, milleiros de prisioneiros republicanos atopáronse en mans do exército sublevado como man de obra escrava, que faría posible a construción de infraestructuras, vivendas e demais instalacións que foran destruídas durante a guerra. Nas fotos podemos ver prisioneiros de guerra realizando labores de desentuño en Guernica. Así mesmo, é interesante ver a imaxe da placa coa que Guernica nomeou a Franco fillo adoptivo da cidade, feito que se mantivo case até finais do século XX. Este fora un dos requisitos indispensables en calquera cidade elixida para a súa reconstrución, tal e como ocorreu con Guernica. Outra das condicións era que máis do 75% da cidade estivese destruída, e Guernica superaba o 85% de destrución. Por último, antes de abandonar a sala, detente para observar o proceso de reconciliación entre Guernica e Alemaña. Un longo camiño que foi imposible percorrer durante a ditadura franquista. O silencio imposto dende o réxime supoñía a imposibilidade de falar abertamente do bombardeo por medo a sufrir represalias, e os superviventes non tiveron a oportunidade de compartir a memoria do que viviran, xa que contradicía absolutamente a versión oficial. Todos eses anos de silencio supuxeron unha grande e pesada lousa na transmisión familiar e social por parte dos vencidos do que verdadeiramente ocorrera. Non foi, polo tanto, até 1987, durante o 50º aniversario do bombardeo e coa creación do Centro de Investigación pola Paz Guernica Gogoratus, que comezou o proceso de reconciliación. A visita a Guernica de Petra Kelly, unha das fundadoras do Partido Verde de Alemaña, amosando o seu estupor e a súa vergoña, impulsou un proceso que tivo un dos seus momentos máis emotivos 10 anos despois, en 1997. O embaixador alemán en Madrid asistiu ao aniversario do bombardeo e na Praza do Mercado e en presenza dos superviventes leu unha carta dirixida a eles e escrita polo presidente alemán Roman Herzog, na que recoñecía o dano causado pola aviación alemá. Este tardío e imperfecto, pero simbólico recoñecemento de Alemaña abriu o camiño a outros pasos máis recentes dados polo goberno español. Da parte italiana nunca houbo ningún tipo de recoñecemento. Por iso, aínda queda camiño por percorrer. Cando saias desta sala histórica, mira a túa esquerda para ver unha grande bomba rompedora e consulta a túa dereita a nosa actual exposición bibliográfica. Estes exemplares de libros que o Museo posúe no seu centro de documentación especializado sobre o bombardeo de Guernica e a Guerra Civil atópanse no segundo andar. Entra na sala circular de madeira que hai uns pasos máis adiante, denominada In Memoriam. Na parte superior hai verbos que fan referencia ao que supón a reconciliación. Aquí podes ver un audiovisual
no que se mencionan varios procesos de reconciliación no mundo, Sudáfrica, Irlanda do Norte, Australia, etc., entre os que salienta o proceso entre Guernica e Alemaña. No centro da sala vas ver un monolito en mármore branco cun dos lemas dos superviventes: renunciar a esquecer, renunciar a vinganza. Unha frase que nos convida a realizar unha lectura crítica do noso pasado sen caer en discursos de odio e rancor. Lembra que para ver o audiovisual debes elexir o idioma no panel metálico que está á esquerda antes de entrar na sala. Segundo saes da sala en dirección ao segundo andar do museo, podes contemplar á esquerda as dúas obras de arte de Luis Iriondo, pintor e supervivente do bombardeo de Guernica e unha das persoas clave na transmisión do ocorrido neste lugar, quen amosou a través destas dúas obras o que el viviu aquel fatídico día. Sube as escaleiras metálicas que hai á man dereita e aproveita para contemplar os avións do teito, a copia do Guernica de Picasso que tes na parede fronte a ti e os lugares polos que o verdadeiro Guernica viaxou e foi exposto até que retornou xa en democracia a Madrid. Coñecías esta obra? Que che parece? O Guernica de Picasso. O Guernica de Pablo Picasso é unha obra que sen dúbida converteuse nunha icona da arte do século XX, un berro contra a atrocidade das guerras. O artista malagueño pintou o Guernica por encargo do Goberno da República. O cadro foi exposto no pabillón español da Exposición Universal de París, celebrada en 1937, e desde entón convertiríase nun símbolo a favor da paz e en contra da guerra. Á esquerda podes ver 4 fotografías realizadas pola fotógrafa Dora Maar, quen inmortalizou nas súas fotos o interesante proceso creativo da obra. Picasso, un dos artistas máis prolíficos da historia da arte, levaba un ano sen pintar nada e, con todo, ideou e pintou o Guernica, probablemente a súa obra máis emblemática, en apenas un mes. Uns días despois do bombardeo, tras ler unha crónica no diario L'Humanité de París e escoitar berros de "non máis Guernicas" durante as manifestacións do 1º de maio, Picasso decidiu pintar algo relacionado co que ocorrera. Non foi até despois da morte de Franco e unha vez que se instaurou a democracia en España, cando comezaron os trámites para que o Guernica volvese dende o MoMA, Museum of Modern Art, de Nova York, a España. Tanto dende o País Vasco en xeral como dende Guernica en particular, reclamouse en incontables ocasións que o verdadeiro Guernica fose exposto en Guernica ou Bilbao de xeito simbólico e temporal. Polo de agora, esta demanda non foi satisfeita. Tamén é importante pensar tanto no Guernica como noutros Guernicas que existen hoxe no mundo e reflexionar deste xeito sobre o poder transmisor que ten a arte. Testemuños. Xa queda moi pouco para acabarmos este percorrido pola exposición permanente do museo. Sigue avanzando para coñecer a importancia da recompilación dos testemuños que relatan o que aconteceu durante o bombardeo. Unha das persoas que fixo esa recompilación, entre outras, foi William Smallwood, alias Egurchiki, un estadounidense que veu a Guernica en 1971. Compre que nos situemos naquela época, aínda baixo a ditadura de Franco, para decatarnos do que supoñía falar abertamente do que ocorrera en Guernica en 1937. Tal como falábamos nas salas históricas, na posguerra impúxose o silencio e os superviventes non puideron compartir as súas vivencias. Egurchiki, que vira estudar éuscaro, conseguiu recopilar de xeito clandestino 129 testemuños, reuníndose en segredo con superviventes que en ningún caso ofrecían o seu verdadeiro nome, senón un alcume, para evitar posibles represalias por parte das autoridades. Na vitrina á dereita podes ver algúns dos testemuños e transcricións orixinais que William, xa de volta nos Estados Unidos, gardou durante moitos anos sen poder publicalos. A versión de que Guernica fora queimada polos republicanos aínda tiña forza en moitas partes dos Estados Unidos e os testemuños non foron coñecidos nin publicados até o ano 2012. Ao final da sala,
Podes ver dúas grandes pantallas con audiovisuais que inclúen testemuños dos superviventes, nenos ou adultos daquela. Ademais de imaxes de arquivo durante e despois do bombardeo, 12 persoas vanche contar como viviron ese día. Os testemuños foron incorporados a esta penúltima sala do percorrido permanente do museo, onde anteriormente, desde 2003 ata 2018, había unha sala dedicada á violencia de motivación política no contexto do conflito vasco. Nesa mesma sala vas a topar varias moedas completamente fundidas que pertenceron a Fernanda Arrién, quen as conseguiu sacar das cinzas da súa casa e gardar durante décadas coa súa familia. Entra na sala do audiovisual, senta e déixate levar polos testemuños dos superviventes. Dereitos humanos. Que che pareceron os testemuños? Non marches do museo sen visitar a última sala da exposición permanente dedicada aos dereitos humanos. Nela e a través de 3 cristais diferentes, analiza o Guernica de Picasso para utilizar os distintos personaxes do cadro e falar de 3 dereitos fundamentais: o dereito á vida, o dereito á liberdade e o dereito á igualdade. Que pasa hoxe con eses 3 dereitos? Respéctanse? Vulnéranse constantemente? Dende que o 10 de decembro de 1948 a Asamblea Xeral das Nacións Unidas aprobara e proclamara a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, percorremos un longo camiño a favor dos devanditos dereitos. Con todo, só temos que mirar o mundo que nos arrodea para comprobar que aínda queda moito por facer. Descubre nesta sala a Declaración Universal dos Dereitos Humanos e tamén en que consiste o Premio Guernica pola Paz e a Reconciliación e as persoas premiadas cada ano. Aquí remata a exposición permanente. Agardamos que fora do teu agrado e servira para que reflexiones sobre o noso pasado e o noso presente cunha visión crítica. Por último, gustaríanos mencionar que o museo conta dentro das súas instalacións cun departamento educativo. A través de obradoiros, encontros con familias e colonias de verán, pretende dar a coñecer o acontecido ás novas xeracións. As frechas levarante pola escaleira traseira até o andar de abaixo, e dende alí, se non a biches e aínda tes tempo e enerxía, poderás visitar a actual exposición temporal. Agradecemos enormemente o teu interese na visita e agardamos que volvas pronto. Agur.